Se vos digo Florentino Pérez e Álvaro Cunqueiro, igual non vos di nada. Mas se vos digo que no ano 2009 o Partido Popular e Núñez Feixóo volveron ao goberno da Xunta abrazado ao poder económico, igual vos ides facendo xa unha idea. O obxectivo era drenar o máximo de recursos públicos cara ás empresas amigas do Partido Popular. E un dos máximos exponentes deste asalto aos recursos públicos foi a construción do Álvaro Cunqueiro. E na UTE a que lle concederon a construción estaban destacados militantes e persoas afín ao Partido Popular, como Florentino Pérez, con Acciona, Puentes e Contratas, onde era accionista Tomás Pérez Vidal, presidente do Parlamento e conselleiro con Fraga, onde tiña un papel destacado Agustín Hernández, que foi alcalde de Santiago e tamén conselleiro do Partido Popular. Podemos falar de Rodrigo Rato, de Bankia, que financiou o proxecto, Luis de Guindos, da consultora PricewaterhouseCoopers, que foi quen elixeu a empresa, ou Telmo Martín, que tamén saleu beneficiada da construción do Álvaro Cunqueiro. Como fixeron este drenaxe de recursos públicos? Pagando 470 millóns de euros máis do que ia costar o hospital que tiña previsto o bipartito. Construindo un hospital máis pequeno, 31.000 metros cuadrados menos, 500 camas menos servizos. Foi moi lucrativa para as empresas concesionarias, amigas do Partido Popular, e ruinoso para o conxunto dos galegos e das galegas. E o resultado é que a área sanitaria de Vigo ten un hospital que non responde ás súas necesidades, moito máis pequeno, con menos servizos e totalmente dependente da sanidade privada, a empezar polo Hospital Povisa.